todos e a todas atopámonos no Museo Municipal Ramón Aller, no Concello de Lalín. Queremos convidarvos a que pasedes polo noso museo a visitar a exposición de Alfonso Sucasas que leva dende marzo e que estará hasta xullo. Unha exposición que mostra a parte máis íntima de Alfonso Sucasas e que se titula A figura e a súa contorna. Aquí vos agardamos, esperamos que vos guste e que a disfrutedes. Benvidos á exposición de Alfonso Sucasas, titulada Sucasas, a figura e a súa contorna. A través de 42 obras e 50 dibuixos vades comprobar a súa trayectoria artística ao longo da súa vida de un dos pintores máis representativos da plástica gallega expresionista dos últimos anos do siglo pasado e dos primeiros deste. A temática é moi variada e, aínda que el, en esta exposición que temos aquí, especialmente temos a figura dos xogadores de cartas, as maternidades, figuras religiosas, a figura da muller desnuda, e vades a poder comprobar, como gran artista que era, que parecía que as súas figuras incluso estaban esculpidas en lienzo. Son rotundas, son volumétricas e teñen un certo parecido cas do maestro Mateo da Catedral.